Bo día. Como transcurriu a semana se tes algunha baixa de cara ao partido de Guadalajara? Bueno, pois a semana transcurriu ben. Ademais é unha semana longa, unha semana de 10 días prácticamente. Xogamos o viernes e tuvemos tempo para descansar, tempo para preparar, así como a semana pasada falábamos de que era unha semana moi curtiña, que tiñamos escasos 3 días para preparar o partido contra o Baracaldo, neste caso contra o Guadalajara, pois temos unha semana longa que transcurriu ben. En principio, bueno, falta o adestramento de mañán, pero en principio pois estarían todos os xogadores dispoñibles. Falta, bueno, Diego Caballo a semana pasada tuvo unhas pequenas molestias, estuvo esta semana un pouco entre algodóns, pero en principio vamos a esperar a mañán a ver que é o que, bueno, as sensacións un pouco que el ten, pero en principio estarían todos. Mister, chegades en dúas dinámicas completamente diferentes, vos con 5 partidos sen perder, eles con 6 partidos en gañar. Bueno, evidentemente falamos moitas veces de que o fútbol é un deporte de dinámicas e de estados de ánimo, pero bueno, creo que non é algo que, e sobre todo está máis que demostrado co paso dos anos, das temporadas, que non é nada que sea definitivo, non? Sabemos da dificultade do desplazamento, sabemos da dificultade do rival, e sobre todo, pois bueno, nos centrámonos, si cabe máis esta semana, en nós mesmos, non? Porque ao final van pasando as semanas, van pasando as jornadas, todavía non fomos quen de gañar fora da casa, esa deuda pendiente que temos. Creo que bueno, hai dous aspectos neste caso que o equipo ten un marxe de mellora enorme. Un é o de gañar fora da casa e o outro é de materializar as ocasións que xeramos, que seguramente me vas a preguntar por eso, xa me anticipo. E tanto nunha como noutra creo que hai que leválo con normalidade, non deixar de traballar para conseguir esa primeira vitoria fora da casa e conseguir ter máis eficacia de cara á portería rival, pero bueno, ansiando esa primeira vitoria, pero creo que non temos que obsesionarnos, non, con eso. Creo que é un proceso natural, é algo que chama a atención. A min polo menos non recordo en 10 xornadas non gañar nunca fora da casa durante tanto tempo, pero bueno, tamén está aí ese dato que distí, non? 5 xornadas seguidas sin perder, e bueno, ese é un dato positivo que temos que seguir agarrándonos a él para conseguir esa primeira vitoria fora. Mister, como é o Guadalajara de Pere Martí? Que análisis faz? Bueno, pois mira, é un equipo que a temporada pasada ascendeu perdendo solo un partido en toda a temporada. Evidentemente o fútbol é o presente, non é o pasado, pero con isto falo do que xa falamos anteriormente das dinámicas. Un equipo que vende gañar moito, creo que o seu inicio de competición, ganando no campo do Celta B, ganando competindo contra equipos que están chamados a facer grandes cousas nesta categoría, competindo moi ben. Creo que é da dinámica do ano pasado, non? Creo que ten moita continuidade con respecto á temporada pasada, creo que se reforzou ben, que ten xogadores con pasado en primeira ref e segunda ref moi importantes, e creo que despois a nivel colectivo é un equipo agresivo, é un equipo que ten mobilidade, é un equipo que bueno, que como a todos os desta categoría está moi traballado, e que desde o meu punto de vista, sendo un recén ascendido, pois está facendo unha moi boa campaña, aínda que pois despois dese arrinque tan chamativo pois haya baixado un pouco. Por que tipo de partido esperas? En Gobel había unhas características, nas outras saídas había outras, cales poden ser os parámetros onde se mova o partido de Alcalde? Bueno, eu creo que na liña do que están sendo os partidos fora da casa, non? Aquí
estamos vendo que non é nada sinxelo ganar fora da casa, que os locatarios son semana a semana ou xornada a xornada os que suelen conseguir os 3 puntos. Cambia moito de xogar na casa a xogar fora para todos os equipos. Un campo que apreta moito, ten afición, hai un bon ambiente de fútbol que acompaña o equipo. E despois eu creo que o Guadalajara é un equipo que é capaz de transitar, é capaz de xogar directo, pero tamén é capaz de combinar, non? Con xogadores como Samu Mayo, como Manu Ramírez. Eu creo que teñen xogadores que entre liñas se manexan moi ben, que son capaces de atraer para despois xogar o espacio. E aí é onde temos que estar nos acertados, onde temos que estar moi concentrados, e despois o que somos sempre, non? Un equipo que se sobrepoña por medio do balón, aínda que sabemos que fora da casa que temos que facer seguramente un plan B e incluso por momentos un plan C. A Samu Mayo coñécelo ben, foi xogador teu, imagino que sabes como paralo. Outra cousa é que os teus xogadores o podan acalar, o podan conseguir. Bueno, non é tanto como paralo, non? Ao final nós non nos centramos, evidentemente sabemos das individualidades e analizamos a nivel individual os equipos rivais e os xogadores, pero damoslle máis importancia ao colectivo, non? Eu creo que Samu Mayo é unha peza máis nese Guadalajara. Pero tamén teñen xogadores como o que che acabo de dicir tamén de Manu Ramírez, con pasado no Compostela, teñen xogadores como Alberto Gil, pasado en Ourense, que tamén ten unhas capacidades moi boas para xogar entre liñas e para atacar o espacio. Eu creo que máis alá de Samu Mayo, que neste caso me preguntas por él, evidentemente sí que o coñezo moi ben, sei o perfil de xogador que é, sei que é un xogador que está cómodo en contacto ca pelota. Pois seguramente intentaremos que non a teña, e que cando a teña que este incómodo, saberemos como. Pero máis alá de Samu Mayo teñen moitísimos outros xogadores de nivel, e sobre todo por encima da individualidade destaco o colectivo deste Guadalajara, porque xa che digo, ten moita continuidade da temporada pasada en segunda ref, moitos automatismos adquiridos, e ao final o colectivo sempre se impón por encima da individualidade. Mister, a nivel mental, o equipo alcarreño pode acusar a Seira de sin gañar, ou isto pode ser unha dobre motivación para intentar vencer? Depende, creo que vai un pouco a raíz do que che dicía antes, non? Creo que o fútbol é un estado de ánimo, vai de dinámicas, pero tamén se cortan rápido, tanto para ben como para mal, non? Entonces, eu creo que seguramente, evidentemente, despois dese arrinque tan bo que tuveron, esas 6 jornadas sin gañar, que poden facer mella, pero xogan na casa, xogan contra o Clube Deportivo Lugo, que ao final sempre é un aliciente para dar o 200%, somos conscientes delo, e ao final creo que vai a depender un pouco máis de nós, non? Que eles sigan un pouco mellor nesa xeira, e con esa idea vamos, de intentar poñerllo difícil, de intentar non darlle facilidades, non? Eu falo moitas veces, e falo aos xogadores moitas veces de que os partidos, e sobre todo fora da casa, vamos a todos os lados a gañar, pero sobre todo hai que intentar non perder. Entendido isto, non como un punto de vista conservador, sino de que hai que ir a xogar, sobre todo fora da casa, con moita concentración e non regalar, non? Si nos ganan, que sea por méritos propios, porque foron mellores que nós, e non porque nós cometemos erros que non tiñamos que cometer. E creo que dun tempo a esta parte, o equipo está crecendo nesa liña, non? Creo que estamos crecendo fora da casa, que o equipo tanto fora como na casa está competindo ben, pero sobre todo, intentar na medida do posible fora da casa ser un equipo
pois contundente, ser un equipo difícil de gañar. Ese é un pouco o resumo. E aí, de aí vai a vir que bueno, pois que intentar que o Guadalajara este incómodo con nós. Perfecto, muchas gracias, Emilio. Moi ben, gracias, Emilio.